O alcalde Xosé Lois Piñeiro mandou un mensaxe de tranquilidade despois da alarma suscitada entre os empresarios da vila e a propia veciñanza pola vaga de roubos acometidos nas últimas semanas. Segundo el, as forzas da orde, tanto a Garda Civil como a Policía Local, están a intensificar a vigilancia estes días. E máis, segundo el, as investigacións realizadas xa deron os seus froitos, coa detención de varias persoas implicadas nestes feitos. A Policía está traballando e a Garda Civil conjuntamente e esperamos resolverlo rapidamente e que non siga adiante, porque, bueno, responden un modus operandi que xa é coñecido e a Garda Civil e a Policía pois están actuando xa de feito, xa podemos verlo hoxe na prensa tamén que xa hai persoas detidas e que esperamos frenar rapidísimamente. No? Aparte son o mismo, como decía, o mismo modus operandi de destrozos graves no local e normalmente pois un botín moi reducido. Por exemplo, no caso da Iglesia creo que prácticamente non se levaron nada e sin embargo pois sí que causaron destrozos importantes. Pero non, un mensaxe de tranquilidade para a ciudadanía que os corpos de seguridade están traballando moi ben e desde aquí pois a miña felicitación tanto para a Policía Local, incluso neste caso a colaboración de Protección Civil. A pesar deste pequeno repunte no número de roubos nos últimos meses, o rexedor pobrense fixo referencia a que a evolución estadística relativa á seguridade cidadá no municipio ven a evidenciar todo o contrario. E o índice de criminalidade ao longo do presente ano ten descendido considerablemente para situarse nunha porcentaxe de 29,05 delitos por cada 1000 habitantes. A información que nos dou a Garda Civil pois foi que mellorouse significativamente con respecto ao ano anterior, 250 delitos faltas no 2017 e no 2018 baixouse a 160, por tanto unha reducción significativa. Na taxa de criminalidade estamos por debaixo da media provincial, que está en 29,7, a Pobra está agora en 29, tiñemos o 41%, son, digamos, delitos cada 1000 habitantes, pois baixamos de 41 a 29. A Xunta Local de Seguridade estaba convocada, como de costume, para analizar en profundidade a coordinación dos diferentes efectivos de seguridade durante as festas do Nazareno que darán comezo este próximo venres, con especial incidencia durante a celebración da procesión das Mortallas do domingo.